Cando vostedes me digan, Sí, podemos. Bueno, pues antes de nada, moi bons días e, como sempre, gracias por asistir a esta rolda de prensa coa que rematamos unha semana de traballo parlamentario na que, pouco a pouco, tentamos voltar á normalidade deste novo período de sesións. Pero, en primeiro lugar, permitirame que queira trasladar no nome propio e no do conxunto dos diputados que formamos parte do Grupo Parlamentario Popular o noso máis sincero pésame á familia, os amigos do exconselleiro e exdiputado Jesús Pérez Varela, a quen todos lembraremos polo seu traballo ao fronte da comunicación da Xunta durante os gobernos de Manuel Fraga e polo seu impulso á cultura e ao audiovisual de Galicia durante o seu paso pola Consellería do Ramo. Dende aquí, descanse en paz ese insigne redondelán, este insigne veciño que tanto fixo polo seu pobo e que será recordado con estima e agradecemento polos seus veciños que hoxe estou seguro nos achegaremos a darlle o noso último adeus á Iglesia de Santiago de Redondela. E pasando xa aos temas ordinarios, permítame falar dun novo período de sesións que dende o Grupo Popular afrontamos con folgos renovados logo dos intensos meses finais do pasado ano que vivimos neste Parlamento, nos que, entre outras moitas cuestións, levamos adiante a tramitación dos orzamentos da Xunta para este ano 2025, o desenvolvemento da Comisión de Investigación sobre os contratos públicos da Administración Autonómica, ademais de aprobar leis importantes, ademais da citada xa de orzamentos e de medidas fiscais e administrativas, como foron a de promoción dos beneficios sociais e económicos dos proxectos que utilizan os recursos naturais de Galicia, a de cultura inclusiva e accesible de Galicia ou a nova lei de estatística de Galicia. Foi un intenso e frutífero período de sesións que xa deixamos atrás e agora afrontamos esta nova etapa no Parlamento galego, como ven sendo habitual por parte do Grupo Popular, con ánimo conciliador e na busca de acordo e consenso cos demais grupos parlamentarios polo ben de Galicia e de todos os galegos. Porén, nestas primeiras datas de 2025 voltamos a topar unha oposición que mantén a súa negativa a sumarse a calquera iniciativa ou proposta que veña ou na que participe o Goberno da Xunta de Galicia ou o propio Partido Popular. O primeiro exemplo xa o tivemos o pasado día 7, na celebración da homenaxe con motivo do 75 aniversario do pasamento de Daniel Rodríguez Castelao. Faltoulle tempo ao BNG para montar o seu propio acto en Pontevedra e contraprogramar o organizado pola propia Fundación Castelao. Unha mostra máis do empeño dos nacionalistas por apropiarse da figura de Castelao e que amosa que non aceptan que todos os galegos o consideremos unha figura senlleira da nosa cultura e da nosa lingua que pertence a todos nós, ao conxunto dos galegos, e non é patrimonio particular de ninguén. Unha figura que, por suposto, merece ser lembrada e homenaxeada por todos os galegos reivindicando fora calquera cuestión partidista. Lamentablemente, esta reacción do BNG xa é repetida porque a levamos sufrindo durante as últimas semanas coas voltas que lle están dando nacionalistas á súa participación no Pacto da Lingua proposto directamente polo Conselleiro de Cultura, chegando incluso a propoñer a creación dunha mesa de traballo a marxe deste pacto para a posta en marcha de medidas no ámbito da educación. Dende a Xunta e dende o Partido Popular de Galicia somos plenamente conscientes da situación que está a vivir a nosa lingua e por iso pensamos que é moi oportuna a iniciativa da Consellería de sentarnos todos na mesma mesa e valorar distintas propostas para reverter esa situación. Pero tamén somos conscientes de que a situación do galego non é tan intensamente alarmante como queren facer ver dende o nacionalismo galego. Se lles fixéramos caso ás súas agoreiras previsións, o galego xa hai moitos anos que tería desaparecido, porque levamos décadas escoitando que cada día que pasa a nosa lingua se fala menos, cando a conclusión a que chegan todos os estudios é que o galego conta co nivel competencial máis elevado entre todas as linguas cooficiais que se falan en España. O 92,7% dos galegos o entende ben, o 83,6% o lee ben, o 83,1% o fala ben e o 73,3% escribe o ben. Galicia sigue destacando polo uso da súa lingua propia ao situarse
por enriba do resto das linguas cooficiais españolas. E, en concreto, moito por diante dunha comunidade autónoma como Cataluña, cun modelo inmersivo que non está a demostrar mellores resultados que o que se está desenvolvendo na nosa comunidade. Esta situación real do galego, lonxe do apocalipsis que queren facernos ver os nacionalistas, non nos debe servir de excusa para adoptar medidas que fomenten a práctica e o prestixio do galego, sobre todo entre a xente máis nova, entre a mocidade. Para o que é fundamental que nos poñamos todos a traballar e baixo o paraguas dese pacto pola lingua e das distintas comisións postas xa en marcha, fagamos as nosas aportacións polo ben e o futuro da lingua de todos. Ides permitir que, falando de linguas e da súa aprendizaxe en Galicia, pois tamén aproveite para felicitar o Goberno galego polo traballo que está a facer na extensión do inglés entre os nosos estudantes e por extensión entre a sociedade galega. Coñecemos nestes días que o máis amplo estudo a nivel internacional realizado por Education First sitúa a Galicia como líder de España en inglés, acadando unha valoración de 564 puntos e situando a 13 puntos por enriba de Madrid, 18 puntos por enriba de Cataluña e 19 puntos máis que Euskadi. Ademais, Galicia, ademais deste liderado nacional, se coloca no nivel alto da táboa de resultados entre os 116 países analizados polo estudo, tendo en conta que o promedio mundial é de 477 puntos, 87 menos que os que acadou Galicia. A vista destes resultados, eu creo que compre felicitar a Xunta e concretamente a Consellería de Educación por todas esas medidas impulsadas arredor da Estrategia Galega de Linguas Estranxeiras, que xa chega a máis de 511 centros de ensino e institutos galegos e que conta con 665 auxiliares de conversa de 24 países dos 5 continentes. Xa para rematar, e antes de poñerme a vosa disposición para atender as preguntas que consideres oportuno facer, quero reiterar a solicitude aos grupos da oposición para que muden a súa actitude negacionista e contraria a todo o que estea relacionado co Partido Popular, para que acepten a nosa man tendida para avanzar conxuntamente en todos aqueles proxectos que supoñan beneficios reais para todos os galegos, non só aqueles que xa citei, como a protección e o impulso da lingua galega ou a homenaxe a Castelao, senón noutras cuestións que, a vos seguro, ocuparán moito tempo de traballo parlamentario nas vindeiras semanas. Cuestión como pode ser o desenvolvemento da Comisión para a posible reforma da letra do himno de Galicia, a solicitude de novas transferencias para ampliar o autogoberno de Galicia, tanto en materia de meteoroloxía como a definitiva cesión dos medios humanos e materiais para poder exercer as nosas competencias sobre o litoral galego ou, como non, a AP9, sobre a que non nos cansaremos de seguir reclamando a súa transferencia a Galicia, sen perder de vista en ningún momento a exixencia do cumprimento das promesas feitas polos socialistas en campaña. A gratuidade total da AP9. Mais, despois de que neste 2025 vivíramos unha nova suba das súas peaxes en máis dun 5%. E todo isto sen esquecernos da necesaria negociación para poñer en marcha un novo sistema de financiamento autonómico para o que comprenderán que nos atopamos moi alonxados da proposta de cupo que manexa o BNG e que, como aseguran a práctica totalidade dos expertos na materia, sería extremadamente prexudicial para os intereses de Galicia, ou tamén do apoio a todas aquelas iniciativas empresariais que conleven a creación de postos de traballo e riqueza para a nosa terra, especialmente naquelas zonas que despuntan pola súa escasa presencia industrial. Son, en consecuencia, moitos os asuntos que nos van a ocupar ao longo dos vindeiros meses, para o que se fai imprescindible que tanto o Bloque Nacionalista Galego como o Partido Socialista de Galicia recapaciten e centren os seus esforzos nas propostas que realmente supoñan beneficios para os galegos, abandonando as súas demagóxicas posturas contrarias a todo o que teña que ver co goberno lexítimo da Xunta de Galicia ou co Partido Popular, o máis votado polos galegos nas últimas eleccións autonómicas. E pola miña parte non teño moito máis que engadir, simplemente poñerme a vosa disposición por si
hai algunha cuestión a maiores das faladas que suscite o vosso interés. Bueno, descoñezo a verdade o contido exacto dos tuits. En todo caso, creo que todos nos congratulamos da mellora da situación en Gaza e estamos, creo que todos no mesmo barco cando se trata de axudar a superar as dificultades que ali se viven, e creo que todos coincidiremos tamén na necesidade de facer un esforzo importante por axudar os damnificados da dana en Valencia. Respecto ao tuit en concreto non coñezo o contenido material e, polo tanto, permitirame que non me pronuncie ao respecto de algo que descoñezo. Non vivo últimamente moi preocupado das redes, o recoñezo. Algúnha cuestión máis? Non? Perdón? O que é insultante é que se pretenda enganar aos galegos modificando a realidade, por certo, que sustanciamos moi recentemente na Comisión de Investigación que amosa que a suposta preocupación que teñen algúns pola sanidade pública parece que se limita a cando ocupan un lugar na oposición. Cando estiveron no goberno, as súas actuacións foron francamente mellorables e, ademais, durante esa comisión descubrimos a súa intención de privatizar boa parte dos investimentos sanitarios que lles correspondían facer ao longo dunha década. Nin materializaron os hospitais e esas infraestructuras que sí construíu o Partido Popular e un goberno do Partido Popular, nin buscaron alternativas, porque eles mesmos encargaron os informes que decían que a única alternativa para dotar a Vigo dun dos mellores hospitais de Europa é a que se elixiu. E, polo tanto, nós estamos profundamente orgullosos diso. E, a partir de aí, máximo respeto para todo aquel que se manifeste por esta ou por calquera outra cuestión, pero a politización e os intentos de politización sobre a sanidade creo que son recurrentes, veñen moi de longo e, afortunadamente, xa os coñecen todos os galegos. Así que vaime permitir que sonría levemente ante as afirmacións sorpresivas do BNG que di que non existe politización da política da sanidade pública galega. Non hai maior factor de politización en torno á sanidade galega que o Bloque Nacionalista Galego. Non existe. Sería moi de agradecer que en algún momento deixara ese ánimo partidario e se preocupara por facer algunha proposta útil para mellorar esa sanidade. Mentras non o faga, seguiremos traballando nós en solitario por conseguir ese obxectivo irrenunciable que temos. Tamén sobre a reforma da CRTVG, o NG, aparte de asegurar que supón un retroceso democrático... Que supón, perdón, é que non escoite ben. Sí. Bueno, é unha novidade respecto ás actuacións que levou a cabo o BNG cando lle correspondeu facer ese tipo de propostas. En todo caso, como non pode ser de outro xeito, toda a proposta que chega a este Parlamento será estudiada, debatida e votada conforme á representación que nos otorgaron legitimamente os galegos a cada un dos grupos. Nós temos unha proposta realizada, esa proposta pasa polo consenso, por intentar acadar un grado alto de consenso en torno á figura da persoa que ten que rexir os destinos da CRTVG, do seu máximo responsable, e por outras solucións alternativas no caso de que permaneza esa actitude de bloqueo reiterada ao longo do tempo do BNG, que sempre entende, por certo, que o consenso pasa por facer necesariamente o que les propoñen. Afortunadamente, nin o grupo maioritario nin o conxunto dos galegos comparten esa opinión e seguimos pensando que hai fórmulas bastante mellores que as que nos pretenden impoñer os nacionalistas.
Nada máis? Pois moitísimas gracias e mirámonos nas vindeiras citas.